Por último, hoxe vimos de aprobar un paquete de medidas para incentivar o retorno, o retorno dos galegos do exterior a Galicia. A estrategia retorna 2020 é a nosa estrategia de toda a legislatura para procurar que os galegos, tanto os que naceron en Galicia e que siguen a emigración cada vez menos, como os que xa son fillos e netos de galegos, pero que xa naceron nos países do exterior, poidan volver a Galicia. É un proxecto de 235 millóns de euros durante tres anos, 15 millóns de euros para medidas novas e innovadoras, é dicir, para medidas que non existían a todo agora, e 220 millóns de euros para medidas que teña a Xunta de Galicia para os galegos do interior, que as vamos a abrir nas mesmas condicións ou en condicións máis favorables para procurar o retorno. Despois detallarei polo miúdo cales son esos objetivos. O primeiro deles é crear unha única oficina unha única oficina do emigrante retornado. De tal xeito que calquer emigrante, calquera persona que teña interese en coñecer cales son as facilidades en materia de educación, en materia social, en materia de emprego, en materia de vivenda, teña un único punto de acceso e non ter que peregrinar polo conxunto das consellerías para coñecer o contido e alcance de este programa que hoxe aprobamos por primeira vez e que vai durar toda a legislatura.